Moi boas tardes a todos, moitísimas gracias por acompañarnos e sobre todo acompañarnos con este día espantoso que nos tocou, sinto Isaac, porque podría ser outro para que seguramente estaría este salón de actos cheo, pero bueno. Eu teño que agradecer tamén á Universidade que me chamara para estar aquí hoxe acompañando a esta semana de actos para que son organizados para facer investir ao señor Isaac Díaz Pardo, doutor honoris causa da Universidade da Coruña. Quero agradecer a María Ares, a Luís Caparrós e a Luís Barral que contaran conmigo. E supoño que contaron conmigo sobre todo porque o que pretendían era facer un acto entrañable, un acto máis familiar, non un acto académico. Eu, como as persoas que estades aquí sodes todas paisanas de Ferrol, me coñecedes, sabedes que tiven a sorte de abrir a Galería Sargaderos de Ferrol no ano 90 e traballar xunto a Isaac durante uns cantos anos, e a verdade é que eso levoume a coñecer un pouco máis, a admiralo todavía máis, como calquera. Eu creo que non creo que haxa ningunha persoa en Galicia que non poida admirar incluso no desencontro a Isaac, non pola súa traxectoria vital. E este acto de hoxe ten ademais se organizou precisamente porque Isaac procede dunha familia de ferroláns. O pai de Isaac, tamén artista, así como toda a familia, Camilo Díaz Valiño, era de Ferrol, e os seus irmáns, María Dolores, Indalecio, Ramiro, todos artistas, naceron aquí en Ferrol, aínda que despois o pai de Isaac, Camilo, marchou a Santiago, onde naceu Isaac. Camilo Díaz Valiño, todos sabedes que foi un muralista, pintor, cartelista, un escenógrafo, un artista plástico, desde logo tamén de moitísima calidade, e que tivo a mala sorte de ser paseado no ano 36 nese sinsentido que son as guerras civiles e que nos levaron a perder unha persoa como ela, como outros moitos. Isaac, con 15 anos, tivo que agacharse para non correr tamén a mesma sorte do pai, e, bueno, pois a verdade é que unha vez máis, ainda que seña reiterativo, creo que hai que recordar que barbaridade, imaginados o que sería perder unha figura desta talla intelectual, non? Bueno, pois tantas como se perderon con estas loucuras das guerras civiles. Ben, Camilo Díaz Valiño, entre outras cousas, entre outros moitísimos traballos, un dos máis coñecidos del é que foi autor do cartel a favor do Estatuto de Autonomía de Galicia no ano 36. E, desde logo, rodeado dunha familia de artistas, a Isaac non lle quedaba máis remedio que selo tamén, non? Aínda que el di que non tiña vocación artística, que a verdade é que el quería ser arquitecto, pero precisamente polos acontecementos que xurdiron tuvo que desviar a súa carreira profesional e fixo Belas Artes na Escola de San Fernando en Madrid, precisamente porque costaba menos cartos, non? Xa destacou desde moi temprano tamén como un artista dunha talla, absolutamente excepcional, e moi pronto empezou a facer exposicións por todo o mundo, que o catapultaron tamén ao éxito, pero moi pronto, con 28 anos, decidiu deixar os pincéis e empezar a súa traxectoria de ceramista. Eu creo que esta traxectoria de empresario e galeguista fixo que a historia da arte perdera un valiosísimo pintor, non? Pero, bueno, aínda queda por aí moitísima obra plástica del que agora hai que denunciar que se dedica a cortar en cachos, e desde logo creo que eso, en fin, alguén tería que, aínda que é moi complicado opoñerse a algo que quere facer Isaac, porque non hai quen lle torza a súa traxectoria, pero, bueno, creo que é unha pena que telas que ten enormes que as vaya rompendo, repartindo. Ben, como artista plástico, desde logo, hai que decir que precisamente a súa
capacidade foi conseguir, por exemplo, que era un amante do Renacemento, pois un admirador de toda a pintura renacentista, pois, sin embargo, foi quen de mezclar ese estilo con moitísimos toques de modernidade, e iso é o que demostra a súa excelencia artística, porque solamente os máis dotados eu creo que son capaces de conseguir ese enlace entre o clasicismo e a modernidade. Pero, bueno, todo isto deixou para facer os seus cacharriños, que como el lle chama, as cerámicas. Empezou no Castro de Samoedo no ano 49 montando a industria de cerámicas, pero xa despois marchou a Argentina no ano 55 e ali se xuntou con todos os galeguistas que estaban no exilio, Luis Seoane, Baltar, Blanco Amor, Laxeiro, Arturo Cuadrado, e entre eles decidiron xa crear outras, aparte da fábrica de cerámicas da Madalena, tamén un laboratorio de formas de Galicia e estudiar a partir de aí a recuperar a memoria histórica de Galicia. A partir de aí foron nacendo tamén outras entidades como a restauración do complexo de Sargadelos, o Museo Carlos Maside, Vicios do Castro, o Laboratorio de Industria e Comunicación e, finalmente, o IGE, o Instituto Galego de Información. A verdade é que todo o emprendemento que fixo cultural e industrial, desde logo, foi unha empresa moi alonxada de obter beneficios coa especulación sobre as necesidades e os recursos, e máis ben eu creo que todos os intelectuales que nela se involucraron entenderon que era un proxecto puramente para desenvolver sobre todo a memoria histórica, e aí hai que ver que casi todas as pezas que se fixeron en Sargadelos o que veñen a recoller precisamente tanto a historia de Galicia, porque foron quen de levar aos pratos, aos obxectos de uso diario da porcelana, pois o que son toda formas galegas que nos recordan desde balconadas de edificios ilustres hasta fachadas, decorados arquitectónicos, e tamén todo o que son pezas ornamentais, todos responden a personaxes que deu Galicia e que pouco a pouco foron de alguma maneira entrando nas casas e recuperándose, e que a xente recoñecera que nos foron todos os nosos antepasados que fixeron algo polo noso país, non? Despois tamén está a súa labor intelectual, que desde logo cultivou o ensaio, a crítica, e todos os días o temos na prensa diaria escribindo sobre todo o que teña que ver coa actualidade do país, non? Sería moi longo tamén o que poderíamos decir en este terreo, pero eu creo que para todo eso precisamente podemos contar con todos os invitados que hoxe nos acompañan, que todos son de Ferrol ou Ferrolterra, e que todos de alguma maneira tiveron contacto con Isaac en algún momento. Eu creo que cada un deles nos pode axudar a chegarnos un pouco máis a figura de Isaac e facernos pasar unha tarde agradable e que eu creo que axudar a que este homenaxe sea de verdade entrañable. O único que podo decir dele que, coñecendo, traballando con el, é un home absolutamente humilde, un home que cando hai alguén que o quere ben escribiu que si el estivera na última cea moitos o confundirían co camareiro, e eu creo que realmente é así, non? Isaac é un tipo, eu recordo que uns minutos antes de inaugurar a galería, por exemplo, en Ferrol, ele estaba subido unha escaleira colgando un mural grande coa súa chaqueta gris de traballo, e que a xente, os obreiros que estaban incluso axudando ali, decían, pero ese señor que fai aí, pensando que era un obreiro máis que contratáramos para algún traballo de última hora. O seña que, desde logo, é un home que sempre o único que fixo foi traballar en toda a súa vida, e aínda que el se define como soplagaitas e limpamerdas, eu creo que aquí podemos decir que algo máis fixo. Vamos a entón invitar ao noso primeiro invitado, que é Manolo Ferreiro, que foi o escultor do busto do seu pai, que agora vimos de Manolo. No, por favor, isto non é para aplaudir. Un escultor lo ha dicho todo con sus esculturas, pero encima
esa constante democrático fin de su asesinato, dando esos golpes durísimos, descafilador en los esquinales de la base. Muchas gracias. Manolo. Ben, agora, sí, senta, por favor, aquí. Vamos a convertir isto un pouco nun acto máis. E agora, Ciro, por favor, Ciro López, tamén amigo desde hai moitísimos anos de Isaac, artista, plástico como él, tamén traballou noutras, xornalista, escritor de obras de teatro, señor que tamén cultivou moitísimas actividades, pero sobre todo amigo de Díaz Pardo. Boas tardes, querido Isaac. Ben sei que che gostaría que en vez de falar de ti, che contase, por exemplo, algunha das situacións que viviron Ninette e Caroline, aquelas dúas pupilas de Madame Claude, cando a comezos dos anos 70 viñeron de París a Madrid para instalarse nun apartamento da Rúa Clara del Rei, que era como a túa casa da Tumbona, pero con máis glamour, e onde ao longo de 10 anos foron recibindo a flor e a tona dos políticos, dos deportistas e ata dos aristócratas, cada quen cos seus gostos, coas súas peculiaridades e coas súas rarezas. Certamente, nada hai máis divertido que ollar o lado ridículo do aparentemente serio, e nada hai máis ridículo que un home egrexo en panos menores por fora e por dentro. Por iso tes rido tanto oíndome, aínda que no fondo pensaras que as máis das cousas que che contaba eran argalladas miñas, divertíate imaginar o escritor fachendoso que se poñía como unha moto cando a pupila de Madame Claude lle lía unha páxina dos seus libros con acento francés. Divertíate imaginar un feixistón irredento e chulo, guerrilleiro de Cristo Rei, para máis detalle, ao que as pupilas de Madame Claude collían no colo, arrolábano, poñíanlle un chupete na boca e despois dabanlle unhas azoutas para que dormise. Si, poderíache contar agora algún caso máis igualmente interesante e divertido, como o daquel señor finísimo, de gostos requintados, apaixonado de Mozart e coleccionista de arte, aperturista nos últimos anos do franquismo e que chegou a alcalde na democracia, que en cada encontro con Ninette ou Caroline, segundo fose a afortunada que o recibise, facía un striptease ao ritmo de You Can Live You Hope, que o agardaba no leito na atitude de Venus de Botticelli, saindo do mar, e na vez de chapeu, do chapeu autorizado na canción de Joe Cocker, poñía unhas gafas afumadas de motorista e a chuzar. Claro que podería falarche destes personaxes, pero estarás comigo en que aquí, neste acto solemne, neste magno recinto, por moi ácratas que ti e eu sexamos, non procede. Pero prometo informarte na primeira sobremesa que compartamos de como chegou o Opus a gobernar no franquismo, aproveitando a madeira de aire, que dirían os clásicos casteláns, a cornamenta en galego vulgaris, que a muller lle puxo a un prohome do réxime. Xa cho contarei. E conste que nin o que che conte no futuro, nin nada de canto che levo contado, é argallada ou fantasía. Todo, querido Isaac, é certo e real como a vida mesma. Os que fomos agraciados con este don, con esta especie de manado deserto que é o senso do humor, somos afortunados, porque o humor, o senso do humor, non é unha panacea contra todos os males, pero sí un analxésico eficaz contra a dor e un revitalizador contra a anguria de vivir. A miña avoa estaba moi grave, pero non quixo morrer ata que meu pai saíse do cárcere. Meu pai saiu, miña avoa viuno, sorriu e morreu. Meu pai non verteu unha bágoa, vendo non tiña. Deixaras todas no castelo de San Felipe, a súa primeira prisión, vendo morrer no paredón aos seus amigos. Cando meu pai saiu do cárcere, nin choraba, nin ría, nin sequera sorría.
Pero pouco a pouco volveu ser quen fora. Eu recordo, por San Pedro, cando dúcias de familias do barrio íamos pasar o día ao Seixo, ao Cadaval ou a Entre Ríos, lugares paradisíacos dos arredores de Ferrol, que desapareceron, todos baixo o ladrillo e o cemento, recitando o poema que ti coñeces del Borracho e el Eco, de Francisco Añón, ante centos de persoas que formaban o coro. E dicía meu pai, noche oscura e silenciosa, tan achispado Ibantón que cayó de un tropezón en la senda barrancosa. Echa un recio juramento diciendo, ¿quién se cayó? E centos de persoas berraban facendo coro. Yo. E meu pai seguía, mientes, fui yo el que me caí, e se el casco me rompí, tendré que gastar pelucas. E a xente, Lucas. E así seguía meu pai, recitando aquel enorme poema para divertimento de todos. E eu, que era un neno timidísimo, cando os outros nenos me preguntaban, ese señor é o teu avó? Eu dicía, non, a mí non me nada. Eu negaba a meu pai máis veces das que Pedro ten negado ao Cristo. Contoche isto, porque ti tamén, querido Isaac, tes contado moitas veces como de rapaz renegabas de teu pai, de Castelao, de Ángel Casal, de Bóveda e de tantos outros os que considerabas unos carcas. Telo contado entre risas, porque o senso do humor che permitiu facelo. Ese senso do humor que che permitiu superar o trauma terrible de verte aos 16 anos co pai asasinado, a túa nai coa consciencia perdida por tanto horror, e ti mesmo perseguido, acubillado nun piso da Coruña, vendo entre cortiñas como os vencedores celebraban nas rúas a caída dunha nova cidade. Ese senso do humor que che permitiu manter o ánimo sereo en moitas situacións ensarilladas da túa vida, que che permitiu atender as túas viúvas, exercer, como dixo Chelo, de templagaitas e limpamerdas, e que te fixo un ser entrañable para todos os que temos a sorte de coñecerte. Hai en ti outros valores que nesta homenaxe están a ser subliñados aquí en Coruña polos participantes, e eu quero determe un chisco no teu talento artístico. Non vou falar como crítico de arte que non son, senón como o home que pasou moitos anos loitando coas liñas e coas cores, agardando que un día soase a flauta por casualidade. Empezarei dicindo que ti és o único artista verdadeiramente genial que eu tratei. E non exaxero. De ti pódese dicir con rigor que és un artista do Renacemento, esa frase tópica que hai que matizar, porque ti pertences á raza de Leonardo. Porque como el foches un debuxante que debuxou moito, un pintor que pintou menos, con resultados sempre espléndidos, un escultor e un ceramista extraordinario, un arquitecto originalísimo e un enxeñeiro inventor verdadeiramente abraiante. Quizáis non todos saiban que a túa vocación, inda que se o explicou Chelo, era a de arquitecto, unha vocación que a guerra che impediu convertir en profesión. E foi mágoa, porque Isaac sería un arquitecto total, un arquitecto dos que dominan e coordinan todas as manifestacións artísticas, escultura, pintura, deseño, nunha mesma obra. Isaac sería un dos grandes arquitectos galegos e, ademais, o máis original e anovador. É doado intuílo porque en visite o Museo Carlos Maside de Sada, onde Isaac demostrou que a relación funcionalidade-beleza pode ser perfecta mesmo con materiais de uso común producidos industrialmente na mesma comunidade. Aquela escadeira, aquela lámpara de aramio de aceiro pintado demostran a claridade de ideas que caracteriza o facer creativo de Isaac. Visitar o Igi en Santiago, as fábricas do Castro e Sargadelos son outras leccións magistrais como son todas e cada unha das tendas de Sargadelos concebidas e dispostas para responder á filosofía empresarial de Isaac Díaz Pardo e Luis Evane. Sí, Isaac é un formidable arquitecto e un formidable deseñador, e moitas veces teño matinado en canto mellor non sería que Fraga falase con ele para facer a súa cidade da cultura. Cantos cartos non aforraríamos e canto máis racional e útil non sería. Cando Isaac soubo que non podería ser arquitecto, empezou Belas Artes en San Fernando no ano 1939. E como foi polo atallo, licenciouse no 42. Obtivo unha beca para unha viaxe de estudios por Italia, que sería de grande importancia na súa evolución artística, e no ano seguinte, no 43, con só 23 anos de idade, obtivo a praza de profesor auxiliar de debuxo na Escola Superior de Belas Artes de San Xurxo en Barcelona.
Xa no 1941 fora seleccionado con outros 2 alumnos de San Fernando e 3 de Arquitectura, na que foi a primeira experiencia de deseño industrial impartida en España. As exposicións que fixo na Coruña, en Madrid, Vigo e Barcelona foron outros tantos éxitos. Especial relevancia tivo a que celebrou en Londres no ano 1947. Ao ano seguinte, o dicionario enciclopédico Espasa incluiría na voz Díaz unha reseña do pintor español Isaac Díaz Pardo facéndose eco da súa espectacular traxectoria artística. A mostra no Círculo de Belas Artes de Madrid no ano 1948 debeu de ser a última, pois no 49 empezou a dirixir as cerámicas do Castro e a abandonar pouco a pouco a pintura. Por que? Que pasou para que un pintor con futuro esplendoroso decidira deixar o cabalete aos 30 anos? Isaac explicouno entre risas polo medo que sentiu a ser chamado a pintar un retrato de Franco. A trécola ten gracia, pero non é creíble. Tamén explicou que a súa ideoloxía socialista casaba mal cunha arte que só podían gozar os ricos, de aí que levase a propia obra á cerámica con produción limitada e un prezo asumible por moitas familias de condición humilde. Iso enténdese mellor, pero non xustifica o alonxamento case total do cabalete, porque desde entón Isaac fixo obra gráfica sobre papel e só ocasionalmente debuxo a cores sobre tea. Ten que haber algo máis. Seguro que hai algo máis, pero xa que Isaac nunca quixo explicalo, non ousarei eu facer especulacións por respeto a ele. O certo é que nas carpetas de debuxos, nos cartéis de cego, nas figuras de cerámica, seguiu dando mostras do seu talento extraordinario. Mais compre reparar brevísimamente noutra faciana da creatividade de Isaac, que é a que o emparenta definitivamente con Leonardo, que é a de inventor. Porque, amigos, a tecnoloxía das fábricas do Castro e Sargadelos é tamén obra de Isaac. Aquelas máquinas que fan operacións que permiten a calidade da fabricación, o acabado preciso das pezas de cerámica, saíron do caletre dese home pequeno, pero enorme, xigantesco, que é Isaac. Querido Isaac, aínda que eu sou máis alto que ti, sempre te mirei de baixo a arriba. Mesmo desde aquí te miro de abaixo a arriba. Ti és un deses tipos increíbles que se non se tratan, pensamos que non existen. É por iso que eu quixera que vivises sempre. Sen avellentar máis, claro. Que quedases así como estás, para que podesen coñecerte os nosos netos e os netos dos nosos netos. Porque verte, oírte e ter a oportunidade de admirarte e quererte é unha regalía. Eu pediríalle como favor especial a algún dos deuses do Olimpo que de cando en cando atendían demandas dos mortais, pero agora o monopolio teñeno en Roma e non sei se poderíamos conseguir algo a través de Paco Vázquez. En calquera caso, querido Isaac, ti tira do alento e vive moitos, moitos anos, porque xo agradeceremos todos. Eu creo que Isaac xa non ten sitio, espacio vital donde colocar unha medalla máis, xa ten tantas, xa lle colocaron todas, pero eu creo que si de alguna precisamente debe de estar realmente satisfeito precisamente da que lle deu o Colexio de Arquitectos de Galicia, que o fixo arquitecto honorífico. Eu creo que si a verdade é que o complexo, calquera das como decía Xiro, calquera das fábricas, museos, que seguramente todos vos coñecedes, dan mostra da súa calidade como arquitecto e, sobre todo, que hoxe hai que pensar que nos anos en que foron feitas hai unha anécdota que si a xente que viviu a construción da planta de Sargadelos recorda moi ben, non sei se vos fostes ali algunha vez, sabedes que onde se aparcan os coches hai un voladizo, que é unha especie así de uralita de grandes dimensións, que está en voladizo, sin ningún soporte ali empotrada solamente nun muro de pedra, e cando se estaba facendo chegou de visita un arquitecto, creo que catalán, e ao mestre de obra estaba el chamouno rapidamente, o home foi ali, que pasa? E dixo, mira, que está desconstruindo isto é imposible, non se vai vir abaixo. E, claro, o mestre de obras dicía, bueno, eu aquí son mandado, eu estou facendo isto porque está deseñado, e estás, non, mire, o home sacou os seus títulos, son arquitecto, isto é imposible que se sosteña.
Ao final chamaron a Isaac o levou ali ao estudio, empezou a facerlle números e o arquitecto lle deu a man e lle dixo, bueno, efectivamente, aí está, cantos anos hai deso, Isaac? Son anécdotas, pero é certo, co cal, eu creo que... Bueno, a verdade é que a vida de Isaac está plagada de anécdotas, todos os que a compartimos en algún momento teríamos mil que contar. Bueno, entón, para contar máis anécdotas temos a Xulia Díaz, directora da COPE, que tamén coñeceu, que foi a Xulia Díaz, sabedes que foi a primeira muller que fixo un curso de galego na radio, na radio, desde logo, empezamos aquí aquel programa O Espello e bueno, desde aí anos coñece a Isaac e quere tamén facer un achegamento. Hola, Xulia. Boas tardes, gracias, Chelo. Boas tardes, Isaac. Tomo a palabra hoxe neste acto consciente do significado que ten para a historia do campus de Ferrol. Tomo a palabra tamén consciente da miña cativez para ocupar espazo e tempo neste acto no que a Universidade Coruñesa ven homenaxeando a Isaac Díaz Pardo nos días previos á súa investidura como doutor honoris causa. Tomo a palabra agradecida e conmovida, agradecida á Universidade por vencellar pobo e saberes académicos nun dos seus actos de máis relevancia como institución. Todo un discurso, vasos comunicantes que nutren do singular o colectivo, que recollen do popular os alicerces do esencial para devolvelo transformado en cultura. Tomo a palabra conmovida por todo o que levamos ollado e escoitado estes días no Paraninfo da Reitoría da Universidade e hai pouco na ofrenda floral a Camilo Díaz Baliño. E anticipo todo isto para que sexan indulxentes por se acaso a miña voz se deixa levar polo sentimento. Xa saben que hai razóns que o corazón non entende. A razón di que son certas e verdadeiras todas as imaxes, todas as palabras, as anécdotas, os cánticos, os aplausos, as emocións sentidas nestes días ao redor dun dos nosos voces xenerosos, como acreditaba onte o voceiro da Asociación de Escritores en Lingua Galega. A razón di que é certo e verdadeiro que en xaneiro de 2007 a Universidade Coruñesa concita carón de Isaac Díaz Pardo a catedráticos, profesores, escritores de todos os xéneros, pintores, deseñadores, músicos, xograis, obreiros, empresarios e xentes de toda condición para agradecerlle a él e a quenes con él asumiron a tarefa de guardar, rescatar e divulgar a nosa historia, a nosa fala, a nosa cultura, o bo facer e teima no empeño, mesmo o sangue derramada, para que poidamos sermos nos en función de onde nascimos e nos formamos. A razón e os feitos din que estes días é un novo recoñecemento que engadir a todos os que Isaac Díaz Pardo ven colleitando nos últimos tempos como froito dunha biografía enchida de vivencias, de entregas, de triunfos e renuncias, de recoñecementos e mesmo de traizóns. Porque somos un pobo labrego e mariñeiro, como cantaba onte o Miro con voz quente e sentida, sabemos que se a semente é boa, cultivamos a terra e termamos dela en tempos adversos, a terra broiará sempre en primavera. É a máxima do bo labrego, e desta volta foi a máxima, e desde moitas voltas atrás foi a máxima trayectoria vital de todos os que contigo, os que con Camilo, Arturo, Noriega Varela, Xoane Dieste, Eduardo, Ricardo Carballo, Ramón Piñeiro e de todos os que faltan e que están con nós para afirmalo e que ti os representas por fidelidade a todos eles, Isaac, e por esa humanidade e excepcionalidade túa. Non exageramos, a gratitude non enturba a razón, sentímonos impelidos por pura necesidade a agradecerte a ti e en ti a todos vos, o das irmandades, os de nós, os do seminario, os do 36 e os 63, como dicían onte, o insiente traballo de guardar e afortalar o noso patrimonio espiritual e material. A lingua, sangue do espírito que decía Piñeiro en Galaxia con todos os compañeiros,
A terra que recupera e recrea a esencia, os volumes, as formas suaves, ondulantes das mulleres, dos homes, que falan, que enchen de algo máis que cacharriños as nosas vidas, Isaac, e traspasan mares e continentes amosando unha linguaxe galega, vanguardista, actual, comprometida, humanista, e a de Soane e Isaac. Eis o patrimonio que abordamos e ven de todos vos, ven de ti. E sentimos a necesidade de proclamalo por puro egoísmo, por supervivencia, por orgullo de ter disfrutado de xeneracións como as vosas. Onte falaba cun amigo común tratando de rescatar da memoria e mesmo dos anaqueis onde están esas xoiñas que guardamos como tesouros o número da revista Ferrol Análisis adicado a Camilo Díaz Valiño. Era o número 13. Alimán Castro anticipaba o desexo do Club de Prensa de Ferrol de render coñecemento e tributo público a Camilo Díaz. O pobo de Ferrol respostou. O Concello de Ferrol recoñeceu o seu ferrolán ilustre. Hoxe, eu, ferrolán, como parte dos que estamos aquí, muller, nai e xornalista, se ten un certo orgullo, unha certa fachenda de formar parte dunha sociedade que foi quen de xuntarse a carón de Camilo, como agora estamos a carón de Isaac. E sinto para min que poidan coincidir con Camilo que non en balde ao referirse ao camiño de vida seguido deixou escrito estas palabras. Yo no solo me hice, sino que inicié a mis hermanos Indalecio y Germán. Yo tengo el convencimiento pleno que hice bien. Y además creo que somos los tres los que conservamos nuestros viejos blasones de hidalguía, sin que la mano nuestras limpias de infamias de ningún género puedan mancharlos. Además, nuestro nombre hace olvidar el de ellos. Nuestros rodes de oro y nuestros lises de gules, el tiempo los llevó. Hizo bien, pero quedó en su lugar una paleta, un cincel y unas notas de música. Que aprenda quien quiera en nosotros a cambiar sus blasones. Pois ben, hoxe, onte e antonte, como dixen, ao escoitar os relatorios con que o máis selecto da nosa intelectualidade te adicaba a ti, Díaz Pardo, e especialmente onte, cando as notas das nosas cantigas florecían nos beizos de Maite Bárbara e eran transportadas por todo o ardo Paraninfo, cando da voz e as mans de Miro Casabella saían cantigas antigas de tempos vividos na longa noite e sons ledos de cancións de cego, se tin un latesear no peito que seica me transformou por un tempo e me atrevo a decir, en voz baixa, que os ecos mesmo me levaron a ver ao irmán Daniel e que os coitalas collou lapiceiros de cores e púxose a dibuixar de seguido. Empezaron a sair campás repinicando, xentes vestidas de festas con traxes repoludos, gaitas enchidas a foles, e axiña notei que o Daniel o que facía era dibuixar un novo alba de gloria. E por ali aparecían Ramón de Láncaro, todos contentos, e cambiaba os ar tristeiros dos exiliados que facían mudanza en festa. Como dixen, Ramón de Láncara contento porque cada vez o galego estaba en máis sitios e agora mesmo na universidade e mesmo era lingua oficial. Tamén me pareceu ver Arturo Cuadrado nunha barraca que coido que poñía resol ali na Alameda en Compostela e non sei como de súpeto notei que aparecías ti, Isaac, con unha bata. E Soane, non sei como, colleu alento e non sei se dibuixaba, escribía ou facía materia do ar. Casi estaba a punto de fazer algo cando de pronto apareceu Noriega Varela. Despexou esa brétima que cando vai ceguiña e dixo: rapaces, xornalistas, ide e deixade fe, contade aos catoventos. E por iso hoxe o conto. E poida que ao contar estas cousas poda parecer tolería, que agardo disculpen, porque hoxe é día de San Francisco de Sales, patrono dos xornalistas, e os xornalistas podemos permitilo. Nota
Nótase ben que Xulia pertenece ás ondas e ten unha voz maravillosa e puido facer tamén unha adicatoria a Isaac moi bonita. E agora temos tamén con nos a Laura Tato, que como todos sabedes é profesora da Facultade de Filoloxía e é secretaria do Departamento de Filoloxía de Galego, Portugués, Francés e Lingüística e que é o promotor da investidura. Ademais, Laura poidose achegar a Isaac dun xeito como se chegou cantidade de xente, porque se é algo hai que recoñecerlle a Isaac non solamente a súa aportación persoal artística, sino tamén a cantidade de xente que puxo en contacto dunha maneira máis absolutamente desinteresada e sacou a luz a traballos a través de edicións do Castro, de exposicións que permanecerían seguramente no esquecemento se non chega a ser por el. Entre eles, creo que Laura ten algunha anécdota que contar. Sí, ben, de entrada, boas tardes, e pido desculpas por romper o protocolo de primeiro falamos aí, despois falamos... Está moi ben aquí. Porque supoño que Isaac tamén o agradecerá, e que sí. Verdad que me agradeces que rompa o protocolo, Isaac? Teño moitas anécdotas, porque cando entrábamos, aquí dicía Isaac, aquí xa estivemos, aquí celebramos, efectivamente, celebramos aquí pois unha homenaxe a outro ferrolán ilustrísimo, ainda que tamén un pouco de recoñecemento que é Ricardo Caballero. Recordas, fixemos un congreso no 2001 e estivemos aquí na segunda xornada. Isaac, con esa xenerosidade que o caracteriza, fíxonos, ademais, sen cobrarnos un real, a medalla, esas preciosas medallas de conmemoración daquele congreso. Porque, ademais, axuda moito na carreira universitaria ser amiga de Isaac. É un mérito máis, porque cada vez que necesitamos algo, ele sempre está disposto a axudarnos. Verdade? Cando o noso departamento de galego debe moitas cousas, porque cando claro que queremos organizar algo, o único que temos que facer é dicirlo e sempre está disposto a colaborar. No Congreso Castelao clausuramos no museo. Recordas? No Congreso de Carballo, ele impartiu unha conferencia e fixo medalla. Despois, fixemos unha homenaxe ao Silvio Rosado, que fíxose no museo, verdad? E, ademais, naquela ocasión, viñamos con nos a unha catedrática italiana, Tiziana Espegaño, que quería coñecer a Isaac. O Isaac non é únicamente aquí coñecido, non? E as galerías de Isaac, os galegos, están por todo o mundo. E entón era unha muller catedrática da Sapiencia de Roma, unha comunista que vivira a Segunda Guerra Mundial, perseguida polo fascismo, estivo con nós naquela homenaxe a Basilio, coa súa generosidade non só espiritual, fixolle un precioso torques, regaloulle, era unha cousa extraordinaria. Tamén fixemos en Sargadelos. Coñecer a Isaac axuda moito, porque cada vez que ven un profesor de fora, profesores brasileiros, profesores portugueses, profesores italianos, é unha... Bueno, en parte aproveitamos para impresionar, non? Coñecemos a Javier Pablo, imos ao Castro, Isaac ten sempre a generosidade de facer de guía, mostrarlle todo o proceso. Todo o mundo, quero en este momento agradecer, dicir algo que supoño que o único que salga por dicir pensar. Levamos estes días e que xa se dixo todo, que debe conseguir que a xente que traballa con el sexa semellante a él, porque a non sempre, en Castro, todo o mundo, todas, sobre todo, e digo todas porque encarnando todo en María, en José. É dicir, toda a xente do Castro que nos recibe, que unha maravilla. Na familia de Isaac, porque encima compartimos mesa.
e nos aguantan ali. Levamos visitas estranxeiras que preguntan, que informan, que sempre todo o mundo é amabilísimo, todo o mundo nos recibe unha generosidade e unha franqueza que realmente aproveito desde aquí, Isaac, para darle as gracias a todos os que están alrededor de ti, non únicamente a ti. Creo que sí. Sí, é certo, porque ademais te den conta que ali cada día chegan visitas novas que fan as mesmas preguntas e debe de ser tamén un pouco, pois non sei, pois te debes de sentir un pouco como un loro, non, contando unha e outra vez. E a verdade é que hai que recoñecer que o contan sempre como se fose a primeira vez. E iso, desde logo, pois hai que recoñecerlle tamén a todos, efectivamente, todos os que rodean, que son, oi, que ti decías, un calco. Sí. Despois houve outro día que foi extraordinario, ¿sabes? Por lo menos para mí, porque era a primeira vez que tiven así un contacto máis directo, que foi cando se presentou aquí neste mesmo local o primeiro volume da colección da Biblioteca Arquivo de Teatro da Universidade, en que se editaba a Mosina, a obra de Xaime Quintanilla. E entón, presentábase aquí en Humanidades, daquela estábamos castigados un pouco, foi galego, non? Supoño que nos presentaban aquí en Ferrol por eso de sacarnos da capital, e entón a presentación ia ser aquí. Pero a través de Marta González, creo que era Marta, Isaac soubo do libro, leuno e buscoulle, e entón dixo que non me importaría presentarlo. Foi a transformación. Tivemos este local, presidiu o señor reitor, puxeron pinchos. Foi unha cousa de repente extraordinaria. Subiu a categoría do acto. E ademais, en parte, creo que Isaac todo o que toca sae mellorado. E resulta que esa colección é a nosa que é unha colección de libros que usamos para andar todo o mundo. Reseñada en Lisboa, en Roma, todos os contentos, todo o río. Quizá fose esa presencia aquí de Isaac presentando, supoño que foi o padriño. Porque era Xaime Quintanilla, non? Porque por todo o que significaba e o que foi, non? A represión que sufriu Quintanilla, o feito de que a obra sabíase dela, pero non se coñecía, foi un manuscrito que faleceu en casa da familia de Arponte. E entón, para mí foi unha cousa extraordinaria, non era cando menos na universidade, ninguén tenía, pues, como funcionan estas cousas, e de repente, di Isaac, eu presento a esta señora, e bueno, foi un cambio total. Pois seguramente tamén terá moitas anécdotas que contarnos María Antonia Pérez, que chegou, acaba de chegar de viaxe cun avión con retraso, supoño que polo mal tempo, gracias María Antonia, que ven de Zaragoza e non quería perderse tamén a acompañarnos. Como sabedes, é profesora da Facultade de Humanidades e é a directora xerente da Promoción Turístico-Cultural do Camiño de Santiago. Boas noites. Constitúe para min un enorme prazer participar neste acto en honor de Díaz Pardo. Unha persoa con unha presencia incuestionável á hora de estudiar a historia galega dos últimos 50 anos. E non só polas súas realizacións ou por actuar como agente sociosemiótico, sino porque se comportou como un elemento de vertebración social. Atrévome a afirmar que é raro atopar algún galego ou galega ou algún colectivo con vinculación ao eiro da cultura ou da política que en algún momento non acodese ou non tuvese ningún tipo de relación con el. A modo de reflexo condicionado, algún asociamos o seu nome ao afloramento en Galiza dunha cultura de resistencia con papel activo e directo, na entrada dunha época de imposición de empobrecedores imaginarios igualitarios, ou unha cultura translingüística impregnada da idea de que o actual presente require unha intervención valéndose de canles de comunicación de vías múltiples e entradas varias, para así redefinir, modelar e reinterpretar a identidade,
Xunguimos a Díaz Pardo a convicción de que os povos, en concreto o galego, saben moi ben que é o que os define, male a isto estar agochado, manipulado ou ridiculizado en adras á modernidade. Xunguímolo a saber que a lingua non constitúe o único componente básico e diferenciador da identidade e que a imaxe e as formas desenvolven un rol de vital relevo ao mesmo tempo que as ilusións ou ámbito simbólico no cal se asentan as raíces. Raíces entendidas por Isaac no senso que lle otorga Simone Weil, é dicir, de universos de socialización o tempo que conformadores da personalidade individual e colectiva. Outros unen o seu nome ás factorías de Sargadelos e o Castro e son conscientes de que revitalizou un galego con materia prima, capital, intelectual e económico, e mão de obra galega e que paga aquí os impostos. Detrás desta visión máis generalizada, atopas a creencia de que o grupo Sargadelos responde á intención de voltar a poñer en pé unha industria que se asentou e medrou tendo a gala e exhibindo canto de particular e de coñecemento tecnolóxico empresarial posúo Galicia. Sargadelos converteuse para xentes do común nun símbolo da nosa capacidade para introducirnos con éxito e perdurabilidade en mercados internacionais distintos aos que tradicionalmente comerciábamos con eles, e os seus produtos en carta de presentación da personalidade propia da nación galega. Por riba, unha parte do noso pobo intuía que Sargadelos, baixo a presidencia de Isá, foi o paraugas que cobillou a esquerda galega, desde a rosa pálido a máis rabiosamente vermella. Dende a centralista, fiel herdeira do liberalismo do XIX, a esquerda máis contemporánea que propune un Estado federal ao estilo da Alemania, Suíza, Estados Unidos, Canadá, etc. E o que non sospeitaba era da violencia de Díaz Pardo e da intelixencia para, conxugando as doutrinas de Maquiavelo e a ortodoxia marxista, axudar a empobrecer o poder da dereita. Nos 60, unha década na que a televisión inicia o seu imperio, ven á luz libros seminales como A construción social da realidade, de Berger, as teorías da revolución científica de Kuhn, a crítica á razón instrumental de Adorno e Horkheimer, ese dito informe Weinberg, cando empezan con forza os estudios da teoría da comunicación, da semiótica. Hans Robert Haus pronuncia a conferencia que ocorrinca a teoría da recepción. Nace nos 60 en Argentina, en 1963, o Laboratorio de Formas de Galiza. Este é un ano importante para Galicia, porque, ademais, por primeira vez se celebra o Día das Letras Galegas e se está a fraguar coa participación de Luís Seoane a fundación da Unión do Pobo Galego. Vostede apoiou esta nova organización decisiva para a historia recente de Galicia. Méndez Ferrín recorda o ben e así o escribe. Tamén a outras forzas, como o Partido Comunista, e dende a esquerda loitaba e outras forzas máis que desde a esquerda loitaban por instaurar a democracia. E non dubidou, en 1977, en ir de senador por Lugo dentro da candidatura democrática galega. Estou segura de que aínda hoxe se sente moi identificado co lema que reza no cartaz, para que ninguén teña que emigrar. En 1963, cando ainda materialmente só existía a fábrica do Castro e o laboratorio de formas únicamente posuía corpo teórico, vostede, xunto con Luís Seoane, funde Editorial o Castro. O seu selo aparece por primeira vez no álbum de litografías de Seoane El Toro Júbilo. Corría o mes de setembro de 1963 e desde esa data coido, afirmo, que se comportou como editora. O Castro comportouse como editora da Universidade Galega. No Castro publicáronse a maior parte das tesis e tesinas lidas nas nosas tres universidades e das que presentaron doutorandos de IQ ou versaban sobre temas nosas e se leron noutras universidades de fora. De parello, Isá proporcionaba os valores de oxíxeno salvadores que precisaba para non afogarse o ruedo ibérico de París. Sí, a esa editora tan mal vista polo Partido Comunista de España, e na que fixo
e na que baixo pseudónimo publicou varios libros de análise política, un autor tan coñecido para os nosos alumnos neste campo, para os alumnos de documentación, como é o entón filomarxista Manuel Castells, e que na súa librería do barrio latino, daquela pequena rúa, empregou a exiliados e estudiantes galegos que vivíamos en París nos 60. Ese editor, ademais, saca varios libros sobre Galicia, un deles Galicia hoxe. Escribe Sanel, entre outros, igual que Díaz Pardo, igual que Seoane, quen tamén o deseñou, ilustrou e codou da impresión, pois fixos en Bos Aires, na imprenta López, propiedade de fillos de migrantes galegos. Tamén a Díaz Pardo se lle debe a realización do primeiro seminario en cor do libro galego, celebrado en O Castro en xulio de 1972, cando en todo o Estado español non había carreira universitaria de documentación. En el estudiouse o libro baixo o prisma da industria cultural, do receptor e dunha perspectiva enfrontada ao conceito de artefacto de Mukarowski. Sostén que se investiga aquilo que interesa aos poderes de cada momento. A historia e a observación nos últimos 80 anos confírmanos. Coido que xa sucedía na Idade Media, cando nas universidades se estudiaba o trivium e o quadrivium e se investigaba sobre teoloxía. Era o que interesaba o poder efectivo do momento. A Iglesia, que se opón no século XIII a nacente burguesía, cando esta tenta introducir na universidade pequenas reformas, valéndose das órdenes mendicantes. Díaz Pardo merece o doutorado honoris causa por varios motivos, e ademais porque con el ativa unha das principais misións da universidade, a análisis crítica. Esta concesión lévanos a reflexionar sobre o modo de actuar da Universidade Galega, antes e na actualidade. Agora, cando os servizos de publicación continúan a sacar do prelo contados estudios e non se incide con tesón en procurar fórmulas de cooperación con empresas ou entidades para resolver esta eiva da universidade. A universidade suscribe plan de estudios inscritos en Torres de Marfil sen tomar en conta a formación, denominémola social, dos investigadores e docentes das mal chamadas ciencias puras. Sargadelos é un dos poucos grupos económicos en Galicia que racha con este aislacionismo universidade-empresa, como mostro ser a editora oficial, non oficial, pero sí editora real das universidades galegas. A recuperación que efectuou en 1978 do Laboratorio Xeolóxico de Laxe ou a cooperación que inicia co Instituto Universitario Parga Pondal da Universidade da Coruña en 1979, cando ainda a Universidade de Coruña era colexio universitario. Non se debe explicar o afastamento empresa-universidade dende a óptica de que nós non pertenecemos á cultura protestante. Existen outras coordenadas, entre elas, deixar de lado a memoria orientada cara ao futuro e utilizada en funcións de intereses racionalmente determinados. O recordo sempre constitúe un activo para Isá Díaz Pardo. Unha das coleccións máis mimadas polo editorial O Castro céntrase no seu rescate en relación ao acontecido a raíz da Guerra Civil de 1936 e desde moito antes de que a actual xunta dedicase este ano a este triste feito. Pero o pasado de Galicia hai que recuperalo desde séculos antes, porque a pseudohistoria de Galicia se sigue usar para legitimar o poder imperante que deliberadamente fomenta mecanismos de esquecemento e oculta canto dela resulta susceptible de imprimir orgullo de ser galego. Luís Seoane decía que o noso pobo ia conocer a súa historia inda que fose por medio de obxectos de consumo que se venderan en bazares. Díaz Pardo suscríbeo e Sargadelos pon no mercado en 1968 unha serie de xarras e figuras recreando as faces de personaxes medievais de clara relevancia na nosa cultura e outras pezas inspiradas nos petroglifos e nas formas populares. O grupo Sargadelos seguiu de expertos as líneas de William Morris do construtivismo soviético da Bauhaus e eu engado que, ademais, concordou no xeito de entender e de procurar as fontes cos países nórdicos, aos que tantos miramos polo seu diseño contemporáneo, anovador e roturista. Roturista? Sí, roturista, mas con fondas raíces.
Finlandia, Suecia, Noruega, Dinamarca, nacións con apenas 100 anos de existencia, voltaron os ollos á súa prehistoria e ás creacións do pobo para, a partir delas, deseñar novas pezas e hábitats, conservando canto as tradicionais posuían de original e identitario. Sargadelos tamén recupera as formas populares e da nosa arte culta aquelas que empaticamente mellor comunican co pobo e leva ao cabo baixo a premisa do valor de uso e da estética actualizada. Propónse transmitir a nosa singularidade. É consciente de que a memoria constitutiva do pobo se conserva en diferentes formatos materiais e inmateriais e que a cultura é un indurme intertextual que as formas vehiculan contidos. Segundo Tapio Pernaren, os principios suxacentes no diseño finés radican en concebir as pezas inseridas dentro do sistema artístico e social, no desexo de beleza e de respostar ás necesidades cotidianas, en plasmar nas formas a identidade nacional diferenciada, en patentizar o sentimento de comunión coa naturaleza, na sinxeleza e fantasía na decoración, en seguir as tradicións e non romper ca continuidade da cultura, en facilitar ao máximo a colaboración artista, traballador e fabricante. Os puntos comuns son evidentes na realidade e non só por comparanza polo escrito en 1970 por Seoane no primeiro número dos cadernos de laboratorios de formas. Hai 150 anos, cando naceu Alemania, a industrialización, ao igual que a música ou a posta en valor do estilo gótico, foi un elemento chave para a construción do seu imaginario nacional. Na actualidade, Estados Unidos ergue cal símbolo de identidade os seus logros tecnolóxicos e considera os seus empresarios prohomes e persoeiros dese nacionalismo norteamericano que tenta impoñer e que denominamos globalización. Nos dous países citados, os enxeñeiros, economistas, científicos, son conscientes de que cos seus traballos están contribuindo ao agradecemento dos Estados, sintes americanos, japoneses, alemáns, etc. E fan que as súas empresas traballen en conjunción cas universidades, non só porque a investigación resulta imprescindível para o avance industrial, senón porque lles imbuíron o orgullo de pertenecer a ese país. Aquí eso non sucede, preguntámonos se no afastamento ao cal nos referimos xa antes non terá algo que ver esa carencia de orgullos de ser galegos. Desde a universidade temos a obriga de tratar de solucionar esa cuestión e un paso sería propiciar en carreiras de ciencias o estudio da nosa cultura en relación con outras nacións. Non é casual a aposta de Sargadelos pola colaboración ca universidade. Detrás está o orgullo de nación, o orgullo de ser galegos. Podemos considerar que o inicio da vinculación de Díaz Pardo coa universidade nace en Argentina, cando en 1961, co profesor doutor Enrique Pereira, director do Departamento de Tecnoloxía Química da Universidade de La Plata, fai o proxecto do Laboratorio de Formas de la Madalena, a fábrica de cerámica que vostede fundou en 1957 e na que puxo en práctica parte do que logo aplicaría en Sargadelos. A planta circular da factoría, o diseño da maquinaria, a decoración baixo cuberta, empregar a mozos da mesma zonas que propiamente formaba, controlar a distribución da produción, valorizar o entorno onde se asentaba o edificio, experimentar con materiais e formas, ou patrocinar seminarios impartidos por relevantes profesores. Así ela trouxo a Menéndez, a Arranz e os alumnos da Escola de Cerámica de Buenos Aires que fundara ese grande ceramista exiliado en 1936, ao igual que algún dos galegos refugiados ao que usted lle deu traballo nesa fábrica, que deixa en 1967 para dedicarse a cita en Cervo. Sargadelos inaugúranse en maio de 1970 con tal asistencia de público que Ángel Fole escribeu: nos impresiona la cantidad de gente de lejana procedencia que se reúne en la nueva fábrica. Tamén se inaugura o Museo Carlos Maside. O museo, na factoría de Sada, fundada por vostede en 1948, curiosamente, un ano despois de que Benavar Buxi publicara o seu famoso artigo sobre o hipertexto, que tantísimo influeu na construción dos ordenadores e logo na teoría da literatura, cultura científica e cultura letrada interrelacionadas, xenercias activadas como nas súas fábricas.
como nas súas empresas. O Carlos Maside é en Galicia o primeiro museo que responde a criterios museolóxicos contemporáneos. Sen dúbida, detrás desto atópanse as viaxes por Europa e o aprendido do Centro de Artes Visuales Torcuato de Telle de Buenos Aires, por Isá e por Seoane. Sabencias que logo vostedes transmitiron ao seu fillo Xosé, que se responsabiliza dunha programación cultural que ofreceu nos Ermos dos primeiros 70 exposicións de Gros, Clavé, Solana, Picasso, etc. O cine da escola soviética e o da expresionista alemana, conferencias e coloquios. Vou ler un párrafo do discurso de Díaz Pardo na inauguración de Sargadelos, na inauguración do museo, porque hoxe existen moitos museos ou centros de arte que nin siquiera contemplan a necesidade dun centro de documentación e que se planifican respondendo ao que Guy Debord en 1967 definiu como a sociedade do espectáculo. Vostede decía na inauguración do Museo do Castro: se crea con la intención de recoger de forma sistemática la obra y la documentación del movimiento renovador del arte gallego y ofrecerlo para su estudio, cumpliendo así una tarea necesaria e imprescindible en la evolución de nuestras ideas estéticas. O doutor honoris causas a Díaz Pardo concede unha universidade nova e con intención de seguilo sendo. Consciente de que nada se transmite ao espacio social sin intermediación e sin dotarse de significado, por tanto, de interpretacións. Moitas gracias, Isaac, por canto nos enseñaches, por inducirnos a cuestionar moitísimas cousas. E moitas gracias, Mimina, porque sabemos que sin ti non serían posibles as fábricas de Sargadelos e do Castro. Unhas fábricas que apostaron decididamente por contribuir á perenne formación da nación galega. Moitas gracias, Isa. Non se pode negar que María Antonia é profesora e acaba de darnos unha lección magistral do que é a vida de Isaac e as fábricas. E a mí me parece que ao final estivo moi acertado en recordar que Mimina e tamén os fillos, hoxe temos aquí a José e a Camilo, forman parte tamén, moitas veces non se fala deles tanto, pero sin embargo creo que é necesario sempre lembrar que un home solo non fai o que fixo Isaac, e desde logo solamente tendo ao lado unha muller co talento que ten Mimina. Recordade que eles se coñeceron na universidade estudiando as dous Belas Artes. Ela forma parte das fábricas, é quen deseña, foi que comezou a deseñar todas as pezas de xollería. Eu traigo hoxe en honor a ela esta peza que é das antigas, da primeira época, e que son cousas fermosísimas e que tamén ten un talento que lle axudou moitísimo a que el puidera estar atendendo, adicando toda a súa vida a iso, porque seguramente ela se ocupaba de todo o resto das cousas da vida de Isaac que son tan importantes, como é a educación dos fillos e como é tamén atender as fábricas cando el iba a viña a Argentina. E tamén para falarnos dese lado humano temos a Eva Veiga con nós, unha poeta maravillosa que vamos a axudarlle a... Sí? Sí? Poeta, xornalista e que tamén quera chegarse, tamén coñece a Isaac desde hai anos e nos vai a facer un relatorio. Hola amigos, ben querido Isaac, moi boas tardes. En primeiro lugar, quero dar as gracias á Universidade de A Coruña, a María Ares concretamente, por terme invitado a estar hoxe aquí compartindo este momento tan importante, non sei se para Isaac, pero para nós sí, para toda Galicia sí, e ademais estar acompañada da xente que me precedeu, que logo de escoitalo síntome enormemente cativa e sen autoridade para falar de Isaac, mas como veño como poeta permitiráseme e desculparáseme falar únicamente dende a emoción e a intuición. Gracias tamén a Chelo por facer tan ben de anfitriona hoxe aquí. Bueno, eu
Coñecín a Isaac Díaz Pardo, me parece que foi aló polo ano 1988, eu facía un programa a Televisión de Galicia que era un magazín, se chamaba Entre Nós, e chamei a Isaac co fin de facerlle unha entrevista. Entón, Isaac, como foi sempre que é requirido, aceptou, claro. Sobre todo se por unha muller guapa. Non, sei que sempre o fai, que é requirido, e a min dábame moitísima emoción, causábame unha grande emoción, porque, como ben dixeches ti, Chelo, nun principio, calquera galego ou galega mínimamente informado ou informada sabía do significado que facer artístico, intelectual e empresarial de Isaac. Así que comecei as preguntas nun amplo senso, digamos, de tipo persoal, pero de tipo persoal en canto a vida, a trayectoria profesional, e entón el parouse e díxome, claro, é que isto non lle interesa a ninguén. Nesto non importa nada, ademais, todo o que ten que ver coa miña trayectoria vital e profesional pensa nas páxinas da Enciclopedia Galega. Súpeto, eu souben que debía mudar o rumbo da conversa porque decateime de que aquel home sabio prefería falar do país, do seu futuro, da súa vanguarda e da súa memoria, do exilio. En resume, que prefería falar de nós. Non me contrariou para nada que non quixese a prevista entrevista persoal, senón todo o contrario. Mesmo me deron ganas de darlle unha aperta ali mesmo. Eu comprendín, decateime axiña, de que Isaac Díaz Pardo estaba a amosarme unha maneira profunda e solidaria de entender a súa propia vida, inscrita nun proxecto longamente ambicioso, que era o de levar canda el Galicia adiante. Eu supoño que para unha persoa que sente e que traballa así a terra, esta debe de ser unha tarefa complexa, incesante, ardua, con moitos sensabores, digo eu. Mas tamén penso que a compensación ten que ser grande, aínda que este tipo de persoa excepcional sinta moitas veces, en moitos momentos, ou poña en dúbida esa compensación. Mas a pouco que meditemos, decatámonos de que a cerámica de O Castro e de Sargadelos son algo, sirven e serviron para algo máis que embelecer a nosa vida cotiá, que xa é moito. Serviron e serven para recoñecérmonos e identificármonos nas súas formas, porque estas formas son concibidas dende o porvir do noso pasado máis auténtico. Estas formas realmente representan-nos e representan, penso eu, o mellor de nós. Sentímonos orgullosos desa representación tan estimable. Xa que logo penso eu que o patrimonio, é dicir, a compensación da que estou a falar, a compensación patrimonial, non ten nada que ver co capital, nin tan sequera cos premios e recoñecementos tan merecidos, senón que é un patrimonio espiritual que nos abrangue a todos. Porque, gracias a Isaac,
Galicia é infinitamente menos pobre. Eu non podo, nin quero, por suposto, imaginar a Galicia sen Isaac. Eu refiro todas estas anécdotas porque me parecen moi importantes, non? Moi reveladoras da personalidade dun carácter como Disau, desta serie de persoas xeniais, non? Que afortunadamente agroman na humanidade, porque senón mal iríamos. Pero eu tamén quero referirme como xa se fixo aquí, dende logo, a obra de Isaac no conxunto da fábrica, da empresa, a súa muller Mimina, aos seus fillos e a todos os colaboradores, porque a todos eles lles debemos este orgullo, a todos os colaboradores, sobre todo a partir do laboratorio de formas, non? Que, como xa se dixo aquí, un espazo de onde saíron iniciativas tan importantes. Pero, como non quero saírme do tema da cerámica sen decir algo que o mellor pode parecer exagerado, pero vouno dicir. Para min, a cerámica de Sargadelos de Teo Castro é semellante para Galicia, en certo sentido, dende logo, como foi a aparición da imprenta de Gutenberg no século XV. Porque a través de eses obxectos onde a nosa memoria, como xa dixen, a nosa memoria máis auténtica e a investigación máis vanguardista se funden, faise un produto artístico industrial que pode chegar a unha grande parte da sociedade, de maneira que así se democratiza a cultura. Unha idea, algo que xa empezara a ser nos Sargadelos do Marqués. Eu lembro na casa da miña avoa, que era unha casa de labregos, que había un xogo de café, de tazas de café decorado con debuxos de O Quixote, que a min me fascinaba por completo. E aquela vaixela era considerada na casa como unha xoia prezadísima, non? Por iso penso que facer as cousas con este sentimento espiritual, inda que sexan cousas industriais, é fundamental para a evolución dunha sociedade. Ben, quero lembrar agora outra anécdota que vivín con Isaac. Creo que foi alá polo ano 1990 que fixen outro programa que se chamaba De Perfil e que era unha entrevista única, pero a fondo a determinados persoeiros. Tiven a fortuna, a sorte e a felicidade de coñecer así a xente moi interesante e, sobre todo, a uns seres excepcionais do noso exilio, como foron Neira Vilas, como foron don Emilio González López ou como foi Arturo Cuadrado. Dispuxemos de Isaac en todo momento, e non só para a xestión dos contactos, senón que el ocupouse do aloxamento, da manutención de todos eles no Instituto Galego de Información, onde os hospedaba, e onde, por certo, durante tempo de abondo e de balde, Televisión de Galicia tivo ali parte do seu arquivo e onde moitos dos programas culturais tiñan o seu despacho por non haber espazo no edificio de San Marcos. Ben, aquela visita de Cuadrado para min memorable foi celebrada con moitas xantares e Isaac un día celebrou un xantar destes. Éramos unha morea de xente porque ademais había aquel día un equipo da televisión española que estaba a facer por Galicia un documental ou algo así. E nos, ao chegarmos ali, vimos que Isaac saía e entón díxome se baixaba con el a Compostela, a Santiago, porque ia mercar os pastéis para o postre. Lóxicamente, eu fui encantada, pero sobre todo admirada de que aquel home tan ocupado
pois fixera el mesmo mandado que podía encargar a outra persoa. E, sobre todo, que o fixera con tanto amor. Durante a comida, el fixo o mesmo, pois como dixo Chelo ao principio, como se fose o camareiro, pois serviunos, ocupouse en servirnos, en quitarnos fotos, en fin, en que todos estivésemos ben. Repito que estes detalles son moi reveladores da calidade humana dunha persoa, porque fartos estamos de observar a xente que, malia as súas teorías progresistas, fan ostentación avultada ou sutil do seu clasismo ou da súa insolidaridade ou fan fachenda pois, de calquera importancia, suposta importancia que se conceden, non? Sen falar xa pois, de xente que máis ben usurpadora ou non que presume ou que fachenda do que ten, pero non é. Creo que Isaac non quere falar de si mesmo, nunca, porque ten os feitos que falan por él. Non lle fai falta facerse o interesante, porque él é interesante, un dos homes máis interesantes que coñecín, e coñecín pois a algúns, non a falo de importantes, senón de interesantes. El, dende logo, é un dos homes máis interesantes, menos clasistas, e interésame isto suliñalo, porque é que é algo que me conmove, porque faise tanta teoría, e logo na praxe, na práctica, vemos o que vemos, e eu deste home teño aprendido tanto co pouco que me relacionei con el. E serviume tanto que lle agradezo tan profundamente. Ben, pero, bueno, volvendo a... que aquel día de Arturo Cuadrado eu imagineino pois como un director artístico, tal como foi pois o seu pai, Camilo Díaz Baliño, un director artístico que procura pasar inadvertido para todo, sobre todo para os aplausos, pero que dirixe perfectamente unha obra que significou, unha obra imaginativa que significou novas e necesarias alternativas para Galicia. Unha obra que tivo e ten como tema e acción fundamental Galicia. Unha obra trascendente, porque foi forxada nos soños e dende a vontade de transformar a realidade dende o compromiso por un mundo mellor. Coido que foi Newton quen confirmou ou afirmou, mellor, quen afirmou ou confesou que el albiscara un horizonte máis elevado e máis lonxano por terse subido sobre ombreiros máis altos que os seus. Non hai dúbida de que a lúcida perspectiva de Isaac Díaz Pardo axudarános sempre a fitar un mellor futuro para Galicia e para o mundo. Unha lucidez a súa abraiante e ao tempo de sentido común, porque o seu idealismo ten os pés na terra. Tantas veces sinto latexar no meu cerebro cando escoito a televisión, cando miro a televisión, escoito a radio ou leo os xornais. Tantas veces, digo, sinto latexar no meu cerebro aquela reflexión súa que lín nalgún sitio e que di máis ou menos que por riba de calquer posível ideal, a maioría da xente quere conservar os seus privilexios. E se se crea o marco axeitado, está disposta a matar por iso. Eu, ben querido Isaac, quero darche hoxe as grazas pola túa coherencia, pola túa amável disposición, pola túa testemunha histórica, por facer que un acto tan sinxelo como coller a asa dunha taza na que imos tomar un grolo de café sexa un aceno da sensibilidade, un xesto do espírito. Grazas por edificar pontes sobre ríos e mares de afastamento, coas palabras máis fermosas
e máis valiosas da nosa lingua. Grazas por aprendernos que soñar o futuro é a mellor bandeira para a nosa expedición vital. E, sobre todo, grazas por loitar apaixonada e silenciosamente, que non quere decir mudamente, contra a morte, contra todas as mortes posibles e imposibles. Grazas por escoitarme hoxe aquí, porque me faz un favor. Gracias por escoitarme aínda os poemas, ou se cadra como me alonguei moito, o poema que hoxe che quero dedicar. Persiste o fragor da viaxe sobre as queimadas augas, o rigor da quilla sucando a cinza que se levanta e sabe a luz gastada, o corazón da dor, o seu latexo contundente de pombas sen corpo sobre os ríos exiliados. Persiste a emoción no seu ardor purísimo, como un diamante contra as probas da destrucción. Gracias. Quería tamén, hai un montón de asociacións de veciños e entidades culturais que se queren sumar tamén a este acto, como son o Real Coro Toxo Sefroles, o Ateneo, o ASAF, a Sociedade Artística de Ferrol, a Fundación Ferrol Metrópoli, o Centro Ártabro de Estudios, o Club de Prensa de Ferrol, a Sociedade Cultural Valle Inclán, asociacións de veciños de Mandriá, de Caranza, da Graña, en fin, persoas a título persoal que se queren unir e que querían que les este especie de manifesto que din que as asociacións, entidades e persoas a título individual a baixa firmantes queren facer público o recoñecemento do labor que no eido cultural galego ven a realizar don Isaac Díaz Pardo. Con vinculacións familiares na nosa cidade de Ferrol, nomeado fillo adoptivo no ano 2000, Díaz Pardo ten unha longa e impecable traxectoria a prol da difusión da cultura galega no mundo, recollendo e trasplantando a nosa terra coa creación no ano 49 do Complexo Cultural, Editorial e Industrial de Sargadelos e Cerámicas do Castro, o legado cultural de moitos sobranceiros galegos dun exilio que el mesmo compartiu de xeito intermitente. Os seus constantes traballos no Seminario de Estudios Galegos, Edicións do Castro, Laboratorio de Formas, o Museo de Arte Contemporáneo Carlos Maside, o Instituto Galego de Información, o Museo do Pobo Galego, as continuas conferencias, colaboracións literarias e a súa propia actividade artística constitúen bons exemplos da súa xenerosa contribución á nosa cultura, facéndolle merecente deste recoñecemento. Ferrol, setembro do 2006. Isto foi asinado o ano pasado, pero que querían que hoxe se lese, se dedicase aquí para tamén unidos a estes actos de investimento do doutor honoris causa. Vemos tamén con nós ao rector José María Barja, que non sei se quere tamén acompañarnos con... Ainda que nos estamos prolongando, pero bueno, creo que... Como sempre se improvisa esa parte das cousas da universidade. O rector ten a honra de estar aquí, pero simplemente o persoeiro é Isaac. Nós, o que vamos a facer o venres, invito a todos que podan acudir ao acto no Paraninfo, vamos a facer solemnemente ese recoñecemento que é facer a Isaac doutor da nosa universidade, que iso é o sentido que ten ese acto. Entón, eu hoxe, simplemente, gracias a todos, gracias a esa colaboración que todos vos fixaxedes, simplemente, eu creo que o que ten que falar é Isaac, que é o que ten que fixar o acto. O rector hoxe aquí non máis é un máis público. Bueno.
A ver, porque Isaac ten unha voz feble. O teu non é precisamente o don da palabra. Tes moitos outros, pero da palabra... Veña, bota aí. Bueno, en todos estos actos eu tuve que estarme disculpando e me parece que esa disculpa que é unha cousa de modestia auténtica ou falsa, está toda. E non é así, o que fixen foi dicir que todos estes actos que ha organizado meus amigos da universidade, que se han gastado os cartos da universidade, que se ve que é unha universidade rica, se ve que é unha universidade rica que se han gastado os cartos para facer estas cousas así, pois... Aforraron moito contigo tamén, Isaac. Pois hai que agradecer a toda esta xente que ha colaborado en estas cousas. Pero a mí me costa moito traballo ter que repetir as cousas. Isto, máis que o que ha organizado a universidade, máis que un acto de homenaxe a min, é un acto de desagravio por unhas tropelías que lle fixeron ao Laboratorio de Formas. Esta é a cousa, e o Laboratorio de Formas é unha institución creada en América, fundamentalmente con Luis Seane, con Lorenzo Varela, con Arturo Cuadrado, con Rafael Dieste, en fin, con xentes moi importantes que estaban ali e que serviron de raíces a esta cousa. Pero todo isto se vai a saber un pouco mellor porque a institución esta Foucault Buchan, que debe de alguén ande por aí, non? Anda alguén por aí, pois está argallando primeiro un libro, outro libro máis, non sei eu. E se vai a facer unha exposición aquí, que me parece que se vai a inaugurar o 8 do mes que ven, estamos traballando en ela, están traballando estas rapazas que están ali en segunda fila, pois están traballando en esas cosas. Eu son o que menos traballo, eu digo sí, digo non, esa cosa, templo gaitas, limpio o polvo, que hai moito, moita merda aí, eso, bueno. E entonces aí se está facendo un libro, ali temos a autora do libro, se está facendo un audiovisual, está colaborando tamén a radio, non, a Televisión de Galicia para facer isto, entonces se vai a ver un pouco pormenorizada o que esta labor e quenes colaboraron en ela, porque o Laboratorio de Formas trae un proxecto de recuperación da memoria, todo o que se fixo é recuperar a memoria, o mismo de Salgaderos é recuperar a memoria, o Museo Carlos Maside é recuperar a memoria, Edicións do Castro está a recuperar a memoria, o Laboratorio de Laxe está a recuperar a memoria tamén, en fin, que todo era de recuperar a memoria, pero iso coido que é moi positivo, sería, me parece que sería interesante que eso viñera aquí a Galicia para recuperar aquí as cosas. Pero todo eso ainda non valdría nada se non fora pola acollida que tuvo aquí, porque claro, desde Otero Pedrallo, desde Álvaro Gil, desde Sebastián Martínez Risco, desde Marino Dónega, desde Ramón Piñeiro, desde Valentín Paz Andrade, desde Paco del Riego, en fin, todos eles acolleron isto con un entusiasmo. Se non fora por este proxecto, que ao mesmo tempo se sentiron eles identificados todos eles co proxecto non hubiese sido nada, non? E se vos tambón que colaborantes en todo isto, e sin a colaboración da universidade, que foi a que verdadeiramente fixo o esforzo por toda esta cosa, pois non habería nada que facer. Entonces, moitas gracias en nome
desa xente que ora se morreu toda, o único que dice, bueno, son eu. Este acto estaría moi ben dentro de moi pouco tempo, cando eu este desaparecido, entonces isto está ben facedes todos os elogios que queirades e que eu xa desaparecido, pois non me sentiría nervioso porque estamos falando ben de mí, como ben de mí. Bueno, xa dixen que a súa para oratoria, Isaac, non é oratoria, Isaac, non é oratoria o teu, non é oratoria, non tes que falar... Non, absolutamente. Hai moitas cousas que non estemos de acordo, pero bueno. Entonces, primeiro agradecimento á universidade que é a que fai o esforzo ese. Os meus amigos, meus vellos amigos. E logo despois de todos, desde o escultor que fixo o busto de meu pai, que cando vi xa feito en barro, vi unhas fotografías dele en barro, e coño, está aí parecido, coño, está ben feito, bueno, hasta todos os que vos vou decir. Moitas gracias e deixámoslo para outra. Non sei se algún de vos quere decir aportar algunha cousa máis a este acto. Algo que quedou no tinteiro, Laura. Quedaron moitas cousas. E que non lle gusta que falen del, pero que é que se pongo. Dice Dante Alighieri en el Convivio que alabar a las personas por delante es igual que vituperadas por atrás. Nada, bueno, pois entón, eu creo que xa van sendo horas de ir pechando o acto e eu creo que o broche final que lle podemos poñer é con Xoán Rubia, que creo que ten aí uns poemas maravillosos de García Lorca que nos vai agasallar con eles. Entón, e xa, eu creo que lle deixamos o sitio ao Xoán. Todos vostedes van a permitir que me dirixa personalmente a Isaac para dicirlle: Isaac, vai por ti. E imos comezar con un tema sinto non poder complacer a Chelo porque falou de García Lorca, pero non tiñamos previsto facer o de Lorca hoxe, entre outras cousas porque tampouco houve moito tempo en preparar esta pequena intervención. Pero si imos comezar con un poema que é un poema de exaltación á nosa lingua, escrito por Eduardo Pondal, que se chama Fala de Galego. Miñas da Coruña, de amable despeso, de falas graciosas e pasos lixeiros, deixar de Castela os duros acentos, falar de miñas, falar de galego, falar de miñas, falar de galego. Mais canto vos ouzo a patria esquecendo
esas duras palabras de ferro, non sei o que sufro, non sei o que peno. Fala, meniñas, fala de galego, fala, meniñas, fala de galego. Mais canto o souzo, a patria esquecendo, fala desas duras palabras de ferro, non sei o que sufro, non sei o que peno. Fala, meniñas, fala de galego, fala, meniñas, fala de galego, fala, meniñas, fala. Gracias. Moitas grazas. Logo deste canto de exaltación a nosa lingua, pasamos a facer un tema escrito por a máxima representación da nosa poesía romántica, nada máis e nada menos que a Rosalía de Castro e o seu Adiós ríos, adiós fontes. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Miña terra, terra onde eu criei, hortiña que quero tanto, figueiriñas que plantei, prados, ríos, arboredas, pinares que move o vento, paseadillos, miradores, casiñado meu contento, muiñudos, castañares, noites claras de luar, campaniñas timbradoras da igrexinha do lugar, amoriñas das silveiras que eu lle daba o meu amor, camiños entre o millo, adiós para sempre, adiós, e adiós tamén, queridinha, adiós por sempre, quizás, digoche este adiós chorando dentro da beirinha do mar. Non me olvides, queridinha, si morro de soledad, tantas leguas mar adentro
casiña meu lar. Gracias. Agora imos facer un tema de Celso Miro Ferreiro, un poema forte, contundente, o monólogo do vello traballador. Agora tomo sol, pero até agora traballei 50 anos sin sosego. Comín o pan sudando día a día nun laborar arreo. Gastei o tempo co xornal dos sábados. Chegou a primavera, meu inverno. Dinlle o patrón a flor do meu esforzo e a miña mocedade. Agora nada teño. O patrón está rico a miña conta, eu a súa estou vello. Ben pensado, patrón, todo mo debe, eu non lle debo nin siquiera este sol que agora tomo. Mentras o tomo, espero. Agora tomo sol, pero até agora traballei 50 anos sin sosego. Comín o pan sudando día a día. Laborar arreo. Gastei o tempo co xornal dos sábados. Chegou a primavera meu inverno. Dinlle o patrón a flor do meu esforzo e a miña mocedade. Agora nada teño. O patrón está rico a miña conta, eu a súa estou vello. Ben pensado, patrón, todo mo debe, eu non lle debo nin siquiera este sol que agora tomo. Mentras o tomo, espero. Agora tomo sol, mentras o tomo, espero. Gracias. E agora sacase para rematar un poema do noso poeta da chairego da Terra Chá, Manuel María. É un poema satírico que ven de ser un manual moi práctico para aprender a ser un señorito.
facerlle moito caso aos pais e ten moito desprecio para os demais. Hai que ter en conta o que convén, adquirir modales finos, rodearse só con xente ben, aproveitar os cucos e cretinos, ser socio de todos os casinos, mercar sempre autos deportivos e traxes e corbatas elegantes, coñecer toda clase de aperitivos. Tamén é conveniente ter querida, abusar o que se poida da bebida, xantar e cear sempre as deshoras e ser moi galante coas señoras, non falar galego en xamais, que idioma do povo moi vulgar. Hai que ter en conta o que convén, adquirir modales finos, codearse só con xente ben, saberse comportar nos restaurantes, distinguir os whiskies aucheirados, entender de bridge e de canasta, de golf, de tenis e cabalos, non alternar con xente doutra casta. Vivir do que suda os demais e denantes morrer que traballar, non falar galego en xamais, que idioma do povo moi vulgar, que idioma do povo moi vulgar. Gracias. E agora xa para rematar, porque xa imagino que todos estamos desexando xa sair, porque fai un frío de medio aí fora. Pois un poema dun amigo persoal de Isaac Díaz Pardo, de Manuel Bueiro Rey, un poema dedicado a un neno da montaña. Feito de terra ti, feito de terra eu, feitos de terra todos. Dunha costela non dunha costela. A terra non se ve e está no mar, a terra non se ve e está na choiva, a terra non se ve e está nos árbores e a terra toda xunta no falaré. A terra fai o home, marca a liña do seu ser, pinta os ollos do cor que quer, axusta o lombo o seu burato. Quen dixo que os nenos son iguales,
ves como estos polos toxos, osos feitos de familia. Si tiras unha pedra por riba dos carballos e pedra que se perde na outra banda das follas, cando os páxaros voan fuxindo cara lonxe, van con iles tremando os teus ollos de neno que enchedera meterte como naciche en coiro con un peixe na auga e seguir a corrente que enchedera terás para ir volando lonxe para saberes do mundo da outra banda do río. Viaxeiro da fame, tamén tiras por onde vai a pedra. Eu non quero que sufras, fai co teu mundo medre, feito de terra ti, mais non dunha costela. Moitas grazas. A tua cidade, a tua casa lá. Muy bien. Bueno, nada, estamos todos. Bueno, señor alcalde, señor rector, señor vicepresidente de la Diputación, don Isaac, señora, quiero recordar brevemente, sencillamente, que cumplíronse el día 14 de este mes 8 anos que se inaugurou este busto en honor e memoria de Ferrolán Camilo Díaz Baliño. Era unha idea do Club de Prensa de Ferrol que foi moi ben acollida pola entonces corporación presidida polo popular Juan Blanco Rouco e que formaba parte de outro proxecto un pouco máis ambicioso que pouco a pouco vexo que se vai cumplimentando, porque ali detrás está a Estatua da Liberdade e era que o Club de Prensa en aquel momento o que quería era acotar un espacio no cantón que fora, chamaríamos o Xardín da Liberdade. Encabezaría ese Xardín da Liberdade o busto de don Camilo Díaz Baliño. Teño que recoñecer, como recoñecí naquele momento, que tuvo un xesto xeneroso políticamente o alcalde Juan Blanco Rouco, porque de alguna maneira o Club de Prensa nese momento estaba xa adiantando o que hoxe é un movimento xa en vigor pola recuperación da memoria histórica. Isto era o que estábamos facendo fai 8 anos o Club de Prensa con o Concello de Ferrol, presidido, como digo, insisto, por un Blanco Rouco. De alguna maneira justifica a miña presencia como presidente de honra hoxe e como presidente inactivo naquele momento cando se inaugurou o busto. Só quero decir que creo que o mellor agasallo, creo non, estou convencido que o mellor agasallo que lle podemos facer a don Saad Díaz Pardo é rendir memoria
memoria rendelle tributo ao seu pai, Camilo Díaz Valdín. Desde logo, a título particular, súmome a todas as múltiples, as innumerables adhesións que se están a recibir desde xa fai tempo en agasallo e en homenaxe de Isaac Díaz Valdín. Nada máis, moito gracias. Señor Rector, Vicepresidente de la Diputación, compañeros de corporación, parlamentarias, señoras y señores, querido Isaac, el campus de Ferrol de la Universidad de A Coruña ha organizado este homenaje a uno de los grandes creadores gallegos de nuestro tiempo, Isaac Díaz Pardo. Un gallego egregio y poliédrico, un hombre con una firme y decidida determinación para sacar adelante sus proyectos culturales y empresariales. Un emprendedor, artista, pintor, escritor y con voluntad de vencer. Su pasión por el arte y sus compromisos con nuestra tierra la lleva en los genes heredados de su padre, Camilo Díaz Valiño, un hijo ilustre de Ferrol, nacido en la calle María y uno de los más importantes cartelistas y escenógrafos de su época. Su taller de arte en Santiago fue un elemento dinamizador de la plástica y del nacionalismo gallego. Don Camilo, partiendo del tradicionalismo político, llega a ser miembro de las Hermandades de Afala y del Partido Galeguista y seguidor del Frente Popular. En 1936 es víctima del odio que enfrenta a las dos Españas. Isaac es un galleguista histórico que se encuentra en Argentina con los intelectuales gallegos del exilio y la diáspora, Luis Oane, Rafael Dieste, Laseiro, Blanco Amor y Antonio Baltar, entre otros. Con Luis Oane y posteriormente con el arquitecto Albalat, pone en marcha una ingente obra, el grupo de empresas Sargadelos, el Museo Carlos Maside y Edicións do Castro. También es el creador del Seminario de Estudios Galegos y del Instituto de Comunicación. Díaz Pardo renunció a ser pintor para poner en marcha la cerámica argentina de la Magdalena y la gallega de Sargadelos y Ocastro. Su biografía está impregnada por la ética, practica el ensayo y la crítica con xente do meu Rueiro, Paco Pixiñas, en colaboración con Celso Emilio, Galicia Hoy con Soane y por último Castelao Cartel de Cego, por citar algunas de sus obras. Isaac Díaz Pardo es un gallego sabio, retranqueiro y sobre todo coherente. Su persona y su obra han sido reconocidas con las distinciones de mayor prestigio: Pedrón de Ouro, Premio Otero Pedrallo de la Diputación da Coruña, Doctor Honoris Causa por la Universidad de Santiago, Premio Trasalba, Premio Fernández Latorre, Premio de las Letras y Artes de Galicia y muchos más. Con estas distinciones se reconoció su genio creador, su espíritu emprendedor, su coherencia ideológica y su bonomía. Isaac es sobre todo rico en amigos. Un buen ejemplo de ello es este acto que hoy nos reúne aquí. Díaz Pardo no se lamenta, lucha, no se instala en la nostalgia y en el pesimismo, trabaja para que sus proyectos se transformen en gozosa realidad. Tiene fe en Galicia y en los gallegos y mira para el futuro con ilusión y esperanza en un mundo mejor. Isaac Díaz Pardo es un dinamizador cultural de primer orden. Ha creado puestos de trabajo y riqueza desde el ámbito cultural. Ha popularizado la cerámica y ha abierto las puertas a los nuevos valores de nuestra cultura. Es un empresario y un mecenas, un aliado generoso de los nuevos creadores. Es un hombre de acción que ha llevado sus ideas a la práctica más allá de las tertulias. Isaac cree, como él mismo declaró en la UNESCO en México en 1982, que la cultura da al hombre la capacidad de reflexionar sobre sí mismo. Es ella la que hace de nosotros seres específicamente humanos, racionales, críticos y éticamente comprometidos. A través de ella discernimos los valores y efectuamos opciones. A través de ella el hombre se expresa, toma conciencia de sí mismo, se reconoce como un proyecto inacabado, pone en cuestión sus propias realizaciones, busca incansablemente nuevas significaciones y crea obras que lo trascienden. Isaac cree, como entendían los ilustrados que construyeron Ferrol como ciudad moderna en el siglo XVIII, que la cultura es el cultivo del espíritu, un fenómeno distintivo de los seres humanos. No quiero cansarles más. Gracias, Isaac, por tu labor, por tu arte, por las empresas que has fundado, por los puestos de trabajo que has creado, por tu compromiso con Galicia y su cultura y por ser un hombre eminentemente bueno y generoso. Muchas gracias. Señor alcalde, señor presidente de la Diputación,
señor presidente de honra do Club de Prensa, amigos todos. A Universidade da Coruña, como saben todos vostedes, vamos a concederlle o venres a entrada como doutor honoris causa na nosa universidade. Dentro destos actos que quixemos ir a Ferrol, ao campus de Ferrol, e ter un homenaxe a un home que acaba de describir o alcalde moito da súa trayectoria e moito da súa personalidade. Hoxe aquí vamos a facer un acto pequeno, pero creo que un gran simbolismo. Vamos a facer unha ofrenda floral ante a estatua de unha persoa que ten tanto que ver coa vida de Isaac e que toda a súa trayectoria. E pola parte da universidade eu que lles invito a participar nos actos que hemos preparado con este motivo. E simplemente a Isaac darlle as gracias de seguir con nós e de seguir traballando, que iso é o máis importante. Gracias, Isaac. Gracias a vos, porque eu sei que o facedes pensando en que a obra que está levando este vello, que ainda non morreu, pero que non te corresponde a min todo, non? A revisión, a Voltares, a toda esta xente de este, toda esta xente, e por eso que ajudaron a facer isto, non? Eu recibo máis ben como un desagravio a estes cousas que lle fixeron a estes homens tamén, porque non é realmente a mí, que é un agravio a xente, e isto é como un desagravio. Temos aí máis ou menos.